Moi boas tardes, seguidores do Diario do Támega. Hoxe estamos nun enclave extraordinario, disfrutando dunha tarde case que de verán, aquí no Parador de Monterrei, temos connosco que é o primeiro presidente da Xunta Directiva do órgano rector do que é o Foro Galaico Transmontano de Estudos entre Chaves e Verín, don Adolfo Rolán, moi coñecido evidentemente aquí na nosa bisbarra por múltiples facetas. Contenos como é que é o primeiro español deste foro. Bueno, pois moitas veces son os amigos que, abusando da súa confianza, pois están encima, e parece ser que desta vez que non solamente foron os amigos de aquí da nosa terra, sino que tamén, digamos, cos directivos que hasta ahora mantuveronse en primeira línea, que tamén no trato parece ser que tivemos ata de agora, pois que si aceptaron que eu fose o novo presidente, o primeiro presidente, digamos, do Foro Galaico Transmontano, que trata de levar adiante pois estudios máis que nada, investigacións, artículos, e relacionarnos máis mutuamente entre ambas. Eu que me considero un rayoto de rayoto, pois como visito casi todos os días a fronteira, tampouco me fai, entendes? O que si me chama a atención é que igual foi un pouco atrevido aceptando, independentemente de que durante os anos que levo de afiliado sempre estuve moi unidos ao presidente e ao vicepresidente, porque xeralmente viámonos por lo menos unha vez ao mes e tomábamos un café, independentemente de que eu non pertenecía á directiva. E entonces, pois sempre estaban informado, digamos, co mellor igual veñen dai as cousas, entendes, que foron os que provocaron que logo despois me propuxeran e que fora aceptado un foro que leva dende xullo de 2009 funcionando, é dicir que, bueno, unha asociación de xente que querelle sobremaneira a cultura, a riqueza arquitectónica, patrimonial, histórica, xeográfica incluso, desta comarca raiana, e que evidentemente por culpa da pandemia pois tivo que suspender todos aqueles actos pois sí, porque culturais, non? Pois sí, mira, tiña eu xa programada a presentación desta revista no, digamos que no Salón de Actos dos Padres Mercedarios, e resulta que non houve maneira con isto da pandemia de que puidese surxir un momento, un día e tal, cas medidas drásticas que houve durante os primeiros 2 anos, non? Entonces, pois estivemos un pouco parados, pero quero dicir que independentemente nos tomábamos café, é dicir, cando eu iba a Chaves, chamaba por telefón, viámonos e tomábamos un café e estábamos falando pois un rato largo. Entonces, digamos que había unha continuidade de aunque solamente foran 2 directivos e un socio, pois algo había en marcha. Se conexión mantívose. Exacto, que se mantivo, entendes? Revista número 7, que entón, se non se puido presentar no 2020 por culpa da pandemia, vaise ter que presentar en vindeiras datas, supoño. Pois sí, de feito, eles intentan e queren que se faga esta presentación en Verín. Agora, supoño que despois de ser nomeado presidente do fórum, pois entón terei que mollarme máis e tratar de que a miña idea era tela aquí arriba, pero estamos vendo que está aquilo todo en obras, e non sei, a ver que plazo van a ter do remate das obras, e logo depois gustaríame que fose a presentación aquí no Castelo de Monterrei. Quen temos no fórum deste lado da raya? Nomes daqui de Verín ou do entorno para que a xente sepa que... Temos, sí que temos. Bueno, en primeiro lugar, aparte do presidente, evidentemente.
Bueno, gracias. En primer lugar, vou a nomear a quen leva moitos anos, desde que se fundou, como quen dice, Xerardo das Airas, que, por certo, ten uns artigos del aquí nesta revista. Coido que é o máis antigo de todos. Logo, despois, está Federico, é dicir, que todo o mundo conoce. Federico Justo. Federico Justo, que tamén foi un dos fundadores do Fórum Galaico Transmontano. Temos tamén a Julio Miranda, se sabes quen é. Sí. E logo temos a Juan Guerra, que foi director do Instituto Taboada de Chivite. Temos a don Alberto Blanco Casal. Logo temos tamén a Josefa, que foi mestra e hoxe pois dirixe a súa xollaría na Plaza García Barbón. E agora o meu reto é sumar máis persoas para que veñan. E xoves tamén, non? Sí, o importante é meter persoas xoves, porque sempre isto de recurrir agora só aos xubilados a mí non me parece bo, as cousas como son. Presido, sabes que a Orde Terceira, e non me gusta que solamente se este cas persoas xubiladas, senón que hai que tratar de buscar xente nova. A min, sempre que falo con xente que ten moita relación con Portugal, coa raya, sempre me xurde unha pregunta, é dicir, como é que a outros niveis non somos capaces de replicar o que fixeron, perdón pola expresión que vou utilizar, os que están no estrato máis baixo, non? A xente de a pé é capaz de manter unha relación formidable, de colaborar, de incluso acoller refuxiados alén da fronteira, e, sen embargo, nin as propias administracións públicas, porque estáse vendo que esa eurocidade non deixa de ser un pouco unha entelequia, nin tamén a nivel cultural conseguimos ter esa simbiose que si os veciños, tanto de Portugal como de España, consiguen, non? Para nós é moi normal manter relacións co pobo portugués a nivel comercial, a nivel de ir a xantar un domingo, a nivel de participar en feiras, e, sen embargo, a outros niveis que debería ser moito máis potente esa conexión, non somos quen de... Bueno, mira, eu podo decir que nas festas e feiras de Lázaro, cando eu era cativo, os portugueses acudían ás feiras e festas de Lázaro daqueles anos. E máis ainda, sempre había un partido de fútbol que traía moita xente, sempre había, entendes, independentemente de que en Berín viñese a xogar o Pontevedra, pero sempre era despois un equipo bo de categoría mellor galego, pero viña con un equipo ou Chaves ou cualquier outro equipo importante. Tal vez aquela xente, aqueles presidentes das cámaras de ambos lados, tiñan esa relación, pero cumplían con ela. Logo, máis tarde, eso foise deixando, é verdad, foise deixando. Logo, despois, eu se falo da miña etapa da política, podo che decir que o que representaba o Concello era eu. Eu estaba casi todos os meses invitado a algún evento do Láudala. Para cá non, pero do Láudala de que tiñamos invitacións, sí. O mellor que empecábamos éramos os da cá, que non facíamos a invitación, entendes? Independentemente, que vou dicir unha cousa, que tamén está ben dicila, a xente de Berín, cando era no Lázaro daquela, pois sempre recordaba de que viñan nas carriñas, nos autobuses e tal, entón que sempre deixaban... E os mantéis nas beiras rúas, non? Laureano Peláez, Avenida Portugal, o Frango... Eso era a pelexa que había para que deixasen limpos lugares onde acampaban, entendes? Pero bueno, oye, iso despois tamén pasou cando emigramos para Europa e tamén a xente comía onde podía nas estradas aquelas. E tes razón, que sí que a eurocidade, o mellor a eurocidade igual foi un ente simplemente para crear un puesto de traballo. Ou 3. Ponlle 3.
ponlle 3. Entonces, claro, si surxen así, estás botando fora os presidentes das cámaras. Aunque logo despois cambien que si o presidente me toca a min ou o ano que ven me toca outro, pero quen leva o cotarro é o que está na aduana, na alfándega. Entonces, se un presidente, se o alcalde de Verín se ten que supeditar ao que diga a persoa que está ao frente administrativamente falando, pois eu creo que iso que non ten, desde o meu punto de vista, moito apoio logo despois por parte dos políticos. Bueno, estaba vostede falando de que nós estábamos nun plano un pouco de superioridade con respecto a Portugal, non nesas conexións, non, de que vostede recibía convites de Portugal e nós non éramos o mellor quen de traer a tanta xente de Portugal aos nosos actos, non? Que vai a mudar agora tendo a un presidente do Fórum Galaico Transmontano nos vindeiros 2 anos? A ver, nós vamos acudir ás cámaras todas, tanto da mancomunidade daqui de Monterrey como de feito do outro lado hai membros no foro de todo, digamos, de representación de todas as cámaras. De Valpazos, de Mirandela, de Montalegre, de Boticas. Hai alguna persona con categoría suficiente, sin ser administrativo, falando da administración, que representan a esas cámaras, a esos axuntamentos. Por lo tanto, o único que temos que facer é, da parte ahora de Ike Española, pois tamén que cada concello pois teña un grupo de personas libres, totalmente, que se queiran asociar ao Fórum Galaico Transmontano para darlle máis vida, entendes? E a que perfil responde un futuro socio do foro? O que vostede dixo antes, rapaces novos que estén estudiando historia, que sean amantes da cultura da comarca, sobre todo, exacto, porque os textos das revistas basan sobre o que pasou durante toda a historia na comarca transfronteiriza, e, por lo tanto, non fai falta ser tampouco unha persona, entendes, non fai falta o mero feito. Eu creo que hai personas, podense decir personas que poden contribuir á revista e contribuir como asociados, que pase co mellor andan por libre, non sabes, pero é bo atraer a esa xente para que desde a revista eles poidan dar a coñecerse e tamén dar a coñecer os seus traballos. O foro ten algún tipo de calendario prefixado de reunións para os seus asociados? Si, iso que imos o que che dixen co día 8 do mes que ven, pois vamos a facer o calendario para ter aberta a sede con unha persoa ali, e logo despois temos que marcar. A sede estará onde? A sede está, mira que cousa máis, a sede está na Cur Vermella, que lle deixou un salón, unha sala, como sede, e só ten que pagar, o foro só ten que pagar o consumo eléctrico. A Cur Vermella portuguesa habilitoulles, deixoulles un salón. E ali teremos a un funcionario, como din os portugueses. Sí, bueno, de feito, ves, aí tamén, é un funcionario que ademais é coñecido aquí en Verín, é dicir que non ten problema ningún porque visita moito o Imbre, visita moito Verín, e seguramente que a mellor o coñecedes porque a veces é funcionario, é funcionario da Cámara, ou non, da Cámara non, da Xustiza, como din eles. Debe levar algo de control, porque a veces eu vexo cando vou polas os mércores a Chaves e logo vou ao mercado, vexo que sempre fai acto de presencia por o mercado. E canto custa? Sei que habrá unha cota anual, non? Bueno, eu creo que a cota, desde o meu punto de vista, 12 euros, 15 euros, é dicir, que ao ano. É dicir, que tampouco. Pero logo, nós facemos actividades de visitas, digamos, as cámaras, visitamos os castros, tanto da lá como da cá, visitamos rutas aos castelos, entendes? É dicir, que ao largo do ano fanse unhas saídas
co grupo de xente que quere participar. E logo temos unha comida nun lugar determinado, imagínate que se vamos a Boticas ou se vamos a Montalegre pois a ver o castelo e logo depois vamos chegamos hacia a zona de, como se chama, do Xerés por alá, é dicir, por Quitoes, pois, oye, comeremos seguramente co mellor na casa rural pois que ten o Padre Fontes, como un exemplo. É dicir, que sempre teñen todo moi ben localizado, na parte deles teñen todo moi ben localizado e saben moi ben con que persoa se pode falar para que lle teña preparado todas as cousas para que a xente este cómoda. Vostede convirá comigo que Chaves concretamente nos está un pouco adiantando pola esquerda a nivel económico, comercial, de pulo empresarial. Tamén o está facendo a nivel cultural ou aí estamos un chisco máis parellos? Vou a dicir unha cousa. Eu non coñezo toda a actividade cultural de Chaves, pero ti sabes que eles teñen un museo do Nadir Afonso e teñen máis cousas por ali, polo tanto están noutro nivel. É dicir, tú pensa que se nos tempos atrás Chaves competía ca capital ourense, Verín quedase cativa. Xa. Enténdese. Pero Verín, vou a dicir algo, Verín está tendo moitas actuacións, digamos, culturais localizadas, moi locales, pero está tendo, é dicir, as actividades que teñen no Concello, con mellor, igual non hai presupuesto para ir a máis. Home, claro que se poden facer máis, pero eu creo que hai actividade cultural, é dicir, en pequena escala, pero haina, non no tamaño de Chaves, as cousas como son. Entonces aí, bueno, a ver se os políticos, ya esta xente, pois intenta tamén. O que pasa é que logo despois sempre non hai cartos. Se viches onte na Asamblea do Verín que non hai cartos. Entonces todo o mundo acudimos aos concellos, non sabes? Entonces tamén acudir aos concellos cando moitas veces podía tamén haber iniciativa privada nestas cousas. Eu, de feito, o meu libro foi patrocinado por iniciativa privada, é dicir, eu non busquei iniciativa pública. Entendes? Cando escribín a guía de Verín e Comarca. Entendes? É dicir, eu aí foi todo unha persona que pagou a editorial que lle pagou os cartos. Logo depois eu convertíme en, digamos, en colocalas e ir recaudando e tal, pero foi iniciativa privada, e el vendía e vendeu, entendes? Entón, pois, eu quero dicir que o que pasa que estamos en crisis, é dicir, Verín non é un pueblo de industrial, gracias a Dios ten unha cousa boa que se están movendo a agricultura, sobre todo no viñedo, non sabes? Entonces, oye, pois que iso salga para diante é unha cousa boa. Que teñen que surxir máis emprendedores, Verín necesita emprendedores, pero o problema que ten Verín é que sigue sin ter un polígono industrial, entendes? E claro, se hai trabas para montar un polígono industrial é difícil que a xente veña, porque a mí o que me chama a atención é a empresa, unha tal empresa que parece ser que un tal Cortizo, que está montando unha empresa de aluminio que vende o mundo inteiro aí no polígono de Chaves. E resulta que aquí non podemos... 60 millóns de inversión, 450 postos de traballo directos... Pois, Dios queira que poidan ir moitas persoas de Verín e da comarca a ir a traballar aí, entendes? Entón, iso é o que é para min triste. Pero por que aquí, na nosa terra, o metro cuadrado dun polígono industrial ten que ser tan caro? Cando debería ser regalado pola administración ao emprendedor. Ou, por menos, bueno, xa non vou falar de regalado, pero vamos a poñer unhas cuotas a devolver os cartos cando lle vaya ben, cando empeza a ganar cartos ou así. Aquí viñemos a falar de cultura, pero estamos indo cara a política e se vostede centra ese balón eu son capaz de rematalo, pero de cabeza e a escuadra. O importante nestes momentos é a cultura. Entonces, bueno, logo despois tamén, quero che dicir que o foro traballa case a nivel mundial, Sí. En Carracedo de Montenegro, creo recordar, ali houve un simposio donde houve brasileiros, ponentes brasileiros, de Mozambique e de que outros nacións lusitanas
do mundo, entendes? É dicir, que a mellor o máis fluxo igual foi o ponente galego, entendes? Por falar das linguas... Entón, concretando xa un poquinho para ir rematando, temos este vindeiro 8 de xuño a reunión na que se vai a dilucidar o calendario. Entón, este foro galaico transmontano, este fórum, volve a coller de novo pulo, non? Vida, digamos vida, porque estuvo, como nos pasou a toda a sociedade, pois parado totalmente. Entonces, a partir do día 8, empezaremos xa a facer a programación. De feito, xa quedou casi ventilada unhas visitas a uns castros na terra portuguesa, e logo despois igual localizaremos entre Oseira, porque eles non coñecen, digamos, solamente coñecen isto, aquí o Castelo de Monterrey, pero logo despois temos Oseira, Celanova, e eu quería leválos ás ermitas. Porque, perdón, estamos falando desta... Cousas futuras. Sí, pero desta liña casi recta entre Chaves e Verín, pero o Fórum Galaico Transmontano, Alto Douro, Tras os Montes... Sí. O ámbito xeográfico é bastante máis amplo que a carretera nacional 532. Exacto. No, o Fórum despois, oye, el desplázase fora, entendes? É dicir, tampouco ten inconveniente ningún en que se nos traen artículos das ermitas, pois, oye, é publicado, é dicir, que niso non hai problema ningún, non creo que haxa problema ningún. Pero, bueno, eles tamén queren coñecer logo Galicia, entendes? Entón, a querer coñecer Galicia, pois, queren conocer esos mosteiros que hai, a Ribeira Sacra, e queren facer visitas por aí. Entón, que mellor que alguén de aquí, pois, lles vai explicando o recorrido que fa, o mismo que eles fan con nós cando imos a Portugal, que nos levan por esos sitios e nos van explicándonos, sabes, o sitio que pasou ali e que non pasou, pois o mesmo lle faremos nós despois aquí. Vostede fala das actividades presenciais, pero tamén o Fórum ten fixado un propósito fundamental, que é o da edición da súa revista, non? Sí, parece ser que, según comprobei, parece ser que é moi importante... Se non hai revista, parece que o Fórum non funciona, non? Exacto, é dicir que a causa de todo é a revista, é o publicar, que os autores publiquen. É dicir, que as persoas que teñen un coñecemento dunha cousa concreta, que o divulguen. Que se divulgue. E imos ter entón revista neste 2022 do Fórum? A ver, eso sí que é unha pregunta que me complicas, porque vamos a presentar esta. A do 19. Exacto, que é a 7. Pero logo empezaremos, xa estamos abertos a que nos manden artículos, ya que aparecen os artículos para facela no ano que ven. No ano que ven, seguro. Este ano, pois mira, será unha pregunta que levarei á reunión do día 8 para ver se somos... Pero eles están totalmente volcados neste momento sen presentar isto. E que podemos atopar na revista que se vai a presentar? Pois mira, aquí tes de todo. Bueno, vou a decir, aquí está prohibido por eles facer artículos de política. Entendes? Aquí é toda actividade cultural, pero de política non deixan... Mira, pois aquí tes un artículo do señorito que falamos antes, a túa heroicidade xa se conectou, e tú, Pablo Manuel debe ser Rivera Búa. Pois ten un artículo para que vexas, é dicir, que non se van para atrás. Despois son todos eles, é dicir, este debe ser poesía, son poesías, é dicir, que hasta hai xente que pode publicar as súas poesías. Logo despois está por aquí, digamos, a ver aquí quen nos aparece por acá. Mira, Destino Brasil, o caso da pobo de Agrasoes Chaves, é dicir, hai de todos, digamos, destas nacións que che falei antes, dai teñen colaboradores. Entonces mandan os seus artigos e publicanse logo aquí. Sempre que teña algún tipo de relación co territorio. Sí, exacto. É dicir, que ten que ser algo que algún persoeiro que emigrou a Brasil
entonces que ese señor pois que conte algo a través da persoa que está relacionada ca revista, non sabes? Mira, de feito, aquí tes Destino Brasil, o caso da Póvoa de Agrasois, Chaves 1860-1910. Por iso eu quero decir que e logo aquí debe estar Xerardo das Aires, sí, Xerardo das Aires, porque xa lle coñezo as fotos dos autores que marca, non ves, o Seminario de Estudos Galegos, as Irmandades da Fala, o período regionalista desde o punto de vista do Xerardo das Aires, é dicir, das cousas como son, un grande acontecemento cívico en Vigo, e logo, mira, Xesús Taboada de Chivite, a Semana Cultural do Porto, donde parece ser que participou Taboada de Chivite nesta semana. Entonces, como o Xerardo está ben documentado sobre esas cousas, pois entonces sempre ten así os seus artigos. Logo aquí non ves, aquí falan sobre Alfonso Enrique, que eso tamén é outra das teimas que sempre andan eles co Reyes de Portugal, entendes? Eu, sabes que eu son... A min gustaríame que fose todo un país. Nin España nin Portugal, entendes? Integracionista, non? É dicir, que fose, si, eu boto a culpa ao Felipe II de non montar a capital en Lisboa, porque se montase a capital en Lisboa non había Portugal nin España, había Hispania, ou os ibéricos, a Iberia. Bueno, pero iso é outra cousa. Non ves? Logo, o papel dos nuncios e dos embaixadores desde o punto de vista de unha persoa, de un membro do fórum que estivo nunha embaixada, entonces ele fala, non ves? Fala sobre cousas destas. Pois eu quero decir que... Entón, todos os que nos estén escoitando e vendo poden contactar con Adolfo Rolán ou co Fórum Galego Transmontano e ofrecer os seus estudos, os seus artigos. Supoño que hai algún comité que despois avalía se son aptos ou non para publicar. Sí, pero todo o mundo, hombre, eu teño un ex profesor do instituto que me gustaría que escribise, entendes? Na miña mente. É amigo meu, considero os amigos meus, foi profesor meu, para máis ainda, entonces, como sei que é un gran coñecedor da lingua galega, pois gustaríame que participase. Que o tes, creo que na redacción a veces escribeche algo na redacción. Pode ser. Pois, don Adolfo, moitísimas grazas. Agardaremos entón impacientes a saber cal é ese calendario de actividades do Fórum, o vindeiro mes de xuño, e longa vida a esa institución que pula por a cultura deste espacio xeográfico rayana, verdade? Moitísimas grazas. Gracias a vos por darnos esta difusión.